De certo, a vida ia en serio. Por iso morrer non conta. Números. Eras moza, cómplice nunha derrota que non sumabas. Feliz por terte insomne, por inmortal. Xa temos cadáveres amigos e coñecidos. Sabemos da morte o legado inútil, Pero que ridículo, non? Abrazalo feito feliz de xa medrar, camiñar as aforas, en tempos asépticamente tan alineados.